Tras as lavandeiras e as costureiras, Bou Films presenta As Peixeiras, a terceira curta da súa primeira triloxía de oficios femininos da posguerra. Estrearase no Cine Elma da Pobra este sábado. E hoxe vamos a presentar As Peixeiras, que é a terceira curta da primeira triloxía. En esta ocasión, pois, imos a tocar o tema das peixeiras, que é un tema moi noso, tan galego, que está vencellado, pois, eso, as mulleres que dentro da propia familia, pois, que axudaban un pouco a eso, sobre todo os traballos masculinos, que era máis ben o tema dos mariñeiros. E, bueno, vemos aquí como esta familia destas dúas rapazas, pois, bueno, vese un pouco como van a coller o peixe, como iban a vendelo polas portas e demais. Como sempre, tamén mesturamos un pouco elementos fantásticos nosos daqui galegos, e nada, tamén está rodado aquí na Pobra do Caramiñal ao 90%, así que hai unha secuencia que é gravada fora por temas de localizacións. Aqueles que desexen asistir á estrea deberán reservar asento, posto que a capacidade do teatro será limitada para poder garantir a distancia de seguridade. Facilitamos un teléfono que é o 981 83 15 45, no que se pode chamar de luns a venres desde as 7 hasta as 9 para poder reservar os asentos. O aforo pois terá unha menor cabida, pero bueno, garantizamos que a xente pode vela e no último caso pois poderíamos repetir outro día ou mirar como se pode facer. O Concello da Pobra colabora na produción destas cintas rodadas case íntegramente na localidade. Contan co pleno apoio do Concello, teñen sempre esa disposición, aparte de repetir as veces que fagan falta pois os pases, co cal nesta ocasión pois é de agradecer, porque na situación que vivimos o aforo reducido casi seguro que obrigará a que sexa así. A seguinte, na que xa traballa na produtora, levará por título As Leiteiras.